nos vínculos estes de falsas parellas que hai agora, que precisamente rompen cando, mirando atrás, poderías dicir: agora vin o seu mellor, porque xa vin suficiente. E é como aí rompen. E é porque o seu mellor ten unha parte negativa. Sempre. Sempre. E senón non é o mellor. Senón é unha mentira. É unha fachada, ou é iso que Fromm chamaba a identidade fragmentada. Vas aquí facer a performance do viño dos venres. Aquí facer a performance co teu falsa parella. Aquí facer a performance da clase a que vas de dame igual, de cerámica, de bolillos, de... É unha identidade fragmentada. E a túa identidade, para ti vela, a túa identidade persoal, para ti vela, ten que haber espellos, vínculos, onde ti te podes ver enteira. E iso é ti. E despois, claro, por suposto, non vas ir ao encaixe de bolillos e amosar ali todo, pois porque xa non é o contexto. Porque non son vínculos fondos, porque é simple socialización. Non é o mesmo socializar que vincularse efectivamente. E non quere dicir que na socialización non haxa afectos, porque sempre os hai, pero non é o mesmo. A única forma de ti sentirte humana enteira serían eses vínculos onde podes verte enteira ti. Fan un pouco ese espello, pero un espello de verdade. É aí. Ti és aí. E o resto, pois, tamén está ben. Pero, en que sostés? En que se sosterían eses fragmentos de identidade? Que tamén, que todas as persoas imos ter, non? Eses espazos onde non somos nós todo, sí? Pero eso logo sostense nunha identidade persoal completa e enteira que ti recoñéceste, coñéceste e recoñéceste naqueles vínculos onde sí que o pos todo.